Son José Manuel Neira e son veciño de Vilamaior, na parroquia de Sabugueira, na zona de Santiago. Esta plantación ten agora sobre 7 anos. Houve un momento que chamei a Ence para preguntarlle se tiñan alguén que me asesorara. Chamei a Ence e dixen, oye, mira, estaba interesado en que me deran asesoramento por unhas fincas que teño plantadas e non sei se están nun proceso de... empecé a notar algo de como se tuveran algo dañadas as plantas e tal. O certo foi que foi moi boa a predisposición por parte de Ence. En poucos días puñeronse xa en contacto comigo e viñeronme a ver as plantacións. Fixeronme análises, muestras de terra en diferentes puntos. O traballo foi bastante minucioso e dixeronme o que necesitaba as terras donde tiña plantado. Dixeronme, oye, pois isto aquí necesitaba, facíalle falta unha volta de cal con unhas mezclas determinadas, como pasa en todo. Para ter unha boa plantación de millo, pois tens que botar o cal, tens que botar o abono, tens que botar... saber o que lle tens que botar. Seguín as recomendacións que me fixeron, botei unha mezcla de cal en un principio e unha vez que pase un mes ou dous, porque me dixeron que non era ben botar todo xunto, teño un fertilizante para botarlo, que xo teño comprado tamén, e vamos a botar o fertilizante e ver o resultado. O mundo do forestal agora mesmo necesitamos asesoramento en moitos casos, aínda que sea a nivel pequeno, porque nós non somos grandes plantadores, nós simplemente plantamos algo como un plan de pensións ao futuro.